un sindicalismo asambleario, reivindicativo, baseado na participación, no compromiso de clase, na confrontación, na combatividade, na movilización e o compromiso con o noso país, con Galicia. Este sindicalismo é o único coherente e eficaz para defender os intereses da clase traballadora galega. Este sindicalismo que nos practicamos e defendemos é para conquerir unha sociedade mellor, máis xusta, máis libre, máis democrática e tamén, como non, máis galega. Non nos interesa un sindicalismo ou un modelo sindical centralista de mesas de diálogo social, entreguista e colaboracionista co poder, ecosistema. Deso xa se ocupan outros. Nos estamos convencidos de que o noso modelo sindical merece a pena e, polo tanto, seguiremos reivindicando, confrontando e mobilizándonos. Temos que ser conscientes que o noso traballo, en cada loita concreta e en cada conflito puntual, é o inicio da toma de conciencia de clase, pero tamén da toma de conciencia da explotación nacional que vivimos en Galiza, porque o noso é un obxectivo de transformación revolucionaria que estratégicamente apostamos desde a CIGA para a construción dunha Galiza ceibe, sin explotación dunha Galiza ceibe e socialista. A CIGA somos a expresión da clase traballadora galega que leva anos, moitos anos, construindo desde a autoorganización do povo galego unha ferramenta coa que rachar o poder do capital e que aposta decididamente para avanzar na conquista dun sistema económico ao servicio da clase traballadora sin explotación e na que o povo galego poidamos vivir e traballar dignamente no noso país. En España non hai cauce para canalizar as maiorías democráticas, sean catalanas, vascas ou gallegas. As porras contra as urnas son a máis viva imagen de ello. La segunda, las democracias se ganan venciendo al capital. El capitalismo es totalmente contrario a la democracia. La tercera, la bilateralidad con el Estado español es imposible, no existe. La cuarta, cualquier proceso de emancipación requiere de unilateralidad, legitimidad social y vías no violentas. Y la quinta, solo la movilización social nos puede traer la soberanía y la justicia social a pueblos como los nuestros. Eskerrik asko, boita gaita. Merecemos una sociedad más igualitaria, más justa, con mayor bienestar y más cohesión social. Y eso tiene un nombre, independencia. Por lo tanto, seas trabajadoras y trabajadoras de las clases populares de Euskal Herria, Cataluña y Galiza. Tenemos un gran reto por diante. Organización Eloita. JQI Danasiarte, Galiza Ceibe, Poder Popular. Seremos atacados, combatidos polo sistema e, como xa veñen facendo, nos seguirán crujindo a multas, a sancións, pero debemos de seguir reforzándonos tamén ideolóxicamente para que todas esas sancións, esas multas, coa famosa lei que aprobaron, a lei Mordaza, lóxicamente, non nos van a calar. Nos entendemos o sindicato, entendemos esta federación que ten que ser unha federación que este politizada, ideoloxizada, que teña militancia política dos nosos cuadros na defensa da soberanía, do socialismo e con alternativas propias, nos conflitos laborais, sociais e que se nos poidan dar en todo o país. Ánimo e adiante. Coa CIGA na rúa.